Moitos equipos pelexando por cambiar de categoría, por subir a primeira división. Un deles conseguiu uno esta tarde, dependía de si mesmo, tiña que gañar o seu partido, e así o fixo. Falamos dun histórico do Deportivo Alavés, que 10 temporadas despois volve á primeira. Faino despois de conseguir gañarlle o Numancia por 2-0 nun partido no que marcaron o capitán, Manu García, e un galego, Raúl García, un lanzamento de falta. Está a facer Raúl García, 5 goles para un lateral esquerdo como é Raúl García. Xa vemos o aspecto que presentaba Mendizorroza. E que este é un campo, unha cidade de primeira. A verdade é que sí. Ademais foron moitas temporadas as que estivo este equipo en primeira. Creo que ademais o ano pasado cumprironse 10 anos daquela famosa final da Europa League da Copa da UEFA ante o Liverpool. 5-4. 5-4, que partidazo. Espectacular. Bueno, estamos a ver esas imaxes dun partido no que o Alavés buscou aí insistentemente adiantarse no marcador ata que o conseguiu, aí co tanto do seu capi, de Manu García, no minuto 23 do primeiro tempo. Un equipo moi compacto, é moi difícil facerlle gol ao Alavés, únicamente recibiu 34. He visto o asistente aí que difícil era determinar o xogador do Chan. Joga toqueros a pelota. Pese a todo, o Numancia gozou de algunha oportunidade para empatar. Non conseguiu aproveitala. E o Alavés acabaría gañando o partido. Tampouco se xogaba nada o Numancia. Vemos con ese magnífico lanzamento, un golazo de Raúl García. Aí o temos. Vaya toque e que golazo de falta. Lateral esquerdo de primeira división. Pues aí estaba ese tanto que cando estaba a piques de chegar ao descanso, pois prácticamente sentenciaba ese partido a prol dun Alavés que celebraba ao final do partido pois ese ascenso. Os xogadores que están agora mesmo de festa, pero aínda así, un deles nos vai atender por teléfono, non é a primeira vez, sempre nos atende ademais. Bueno, pois nos agradecémolo. Manu Barreiro, moi boas, que tal? Hola, boas, moi ben, moi ben. Nora boa, o primeiro, vaya festa, non a que tedes? Moitas gracias, sí, é verdad que agora o vestuario é unha festa, todos por aí desperdigados, e bueno, por fin soltas esa adrenalina que tiñas, que estabas obligado a gañar, e creo que foi un partido bastante tranquilo, e conseguirse o objetivo que nos propuxemos hai unhas cuantas jornadas. Ola Manu, noraboa, tanto a ti como aos teus dous compañeiros galegos que están, Raúl García e Dani Abalo. Onde crees que estivo, cando vos dechedes conta que podíades ascender? Bueno, eu creo que cando nos puxemos aí arriba e ver que os demais equipos con máis presuposto, con teóricamente mellores plantillas, pois non respondían. Creo que nos dimos conta que podíamos facer algo grande e mira, falta unha xornada ascendidos, creo que merecidamente, gañando moitos partidos, levamos 4 vitorias seguidas agora para subir e a verdad que foi unha pasada de temporada. E se tiveras que decirlle a un estranxeiro como este Alavés, que dirías del? Bueno, a ver, o que todos sabemos, un equipo dificilísimo, que lle fagan goles, e bueno, a verdad que tuvemos esa sorte de as que tiñamos, metíamolas, e que al final tense que dar un pouco o ano perfecto, e foi así. Non sei se tes preto de ti a Raúl García ou a Dani Abalo, máis que nada por saudar aos outros galegos do equipo. Teño aquí os dous, a Dani máis a Raúl. A ver, pásame algún deles. Veña, paso a Raúl. Hola, Raúl. Boas. Enhoraboa, Moitas grazas. Polo ascenso e por ese golazo que acabamos de ver co lanzamento de falta que o asinaría o mesmísimo Messi. Moitas grazas. A verdade é que saiu todo ben e moi contentos polo ascenso porque o merecíamos. Levábamos toda a temporada traballando moi duro, estando aí arriba toda a temporada e o merecíamos. Vaya lateral, decía antes Gustavo Borel aquí, que tengo o Alavés un lateral de primeira, Gus? Non sei se queres preguntarlle algo. De primeira para o ano que ven, pero xa de primeira este ano, Raúl, porque non sei se coincides coa opinión xeralizada, pero foi esta temporada da túa vida. Pois sí, a verdade é que, bueno, cando cheguei aquí sufrimos moito, disfrutar esta temporada estando aí arriba, loitando por este objetivo tan bonito como é, logrando o ascenso é inimaginable. Hai que decirle a Tino que saco talonario, que este é o melhor xogador para o Deportivo. Raúl, que pensas diso? Eu agora mesmo pois non penso neso, este ano é verdade que acabo o contrato, ata que acabara esta tempada e logramos o ascenso non pensei en nada máis. Agora pois a semana que ven ou cando sexa será o momento de pensar niso. Pois creo que a vacante de Luisiño vai quedar aí. Bueno,
A verdade é que non o sei. Eu agora toca disfrutar aquí coa afección, co toda a cidade que estivo apoiando todo o ano e sufrindo, e bueno, contentos todos, toca agora a festa. Queremos saudar tamén desde Enxogo a Dani Avalos, eres tan amable de pasalo. Claro que sí, aquí vos lo paso. Grazas, Raúl, enhoraboa. Hola, moi boas. Hola, Dani, crack, que tal, como estamos? Moi ben. Vaya festa que estades aí protagonizando todos, especialmente os galegos. Supoño que levades a voz cantante ou non. Sí, como sempre aquí somos tres galegos e a verdad que estamos moi contentos e moi orgullosos do que acabamos de conseguir e nada, ahora toca celebralo. Dicíame Luis Timiraos cando entrábamos no Enxogo, dicía, imos falar cos tres galegos, xa verás, con Manu, con Raúl, con Dani, a verdade que dá gusto, con estes xogadores. Sí, no caso de Dani Abalo, o ano pasado xogando Liga de Campións, gañando a Copa, creo que foi en Bulgaria, pasou a Turquía, e a primeira división. Sí, a verdad que levo anos moi bons, onde teño moitas cosas que celebrar, e a verdad que non teño queixa, e a verdade que tiña ganas de volver a España, de volver a disfrutar desto, e tocoume vivir outra vez un ascenso, e moi contento e moi orgulloso, porque a verdade que este equipo merecía, o porque son loitadores, cada partido parece que é o último, e están todo o día loitando, e a verdade que é moi orgulloso, e creo que é un ascenso moi merecido. E a decir, Dani, Portugal, Bulgaria, Turquía, pero como na Liga Española en ningún sitio, non? Sí, está claro que como en casa non, en ningún sitio, non? A verdade é que é un fútbol onde se disfruta máis, estar na casa tamén se nota moito, pero bueno, tamén non teño queixa de o que me pasou fora, non? En Portugal, que fixen un moi bo fútbol, en Bulgaria que pude xogar a Champions e gañar moitos títulos, en Turquía a verdade que sí que foi unha experiencia máis difícil, pero bueno, tamén que un guarda con cariño, porque sempre hai que guardar todo con cariño, e agora tenho a oportunidade de volver a España, un equipo de arriba de segunda, e moi contento polo conseguido. E que se celebra máis? En Bulgaria un título con Ludogorets ou aquí este ascenso a primeira? Pues está claro que aquí este ascenso a primeira, porque en Bulgaria era un equipo que teña que ganar a Liga sí o sí, teña que ganar todo, ligas e copas por obligación, e a verdade é que isto que é un reto moi difícil para un equipo como el Alavés, que nadie apostaba por él, e a verdade que se saborea moito máis, a pesar de que non tuven tanto protagonismo como tiña en Bulgaria, pero a verdade que se disfruta moito. Dani, supoño que agora queda a festa por diante, non está nada mal Vitoria, xa o sei eu, para celebrar algo como isto, como un ascenso, así que sobre todo a divertirse agora, a gozar con este ascenso. Noraboa a vos e tamén a todos os vosos compañeiros, trasladar esta noraboa que os mandamos. Dani. Vale, moitas gracias, de Galicia calidade. Aí estamos, Dani. Grazas, enhoraboa. Grazas. Rapaces espectaculares estes, Da gusto. Impresionante, sí. Son tres rapaces que o tiveron que currar moito, o Gallá teñan os tres a oportunidade en primeira división. E valorar, sobre todo, que pararon o festexo para atendernos. Estaban en plena celebración ali en Mendizorroza, pararon e atendéronos do xeito que acaban de escoitar. Pois aí os teñen, tres dos triunfadores desta xornada, neste caso tres galegos que suben co Alavés á primeira división. E o primeiro dos equipos que ascende queda unha praza